noso mundo está en perigo. Gaia, o espírito da Terra, xa non pode defenderse contra a terrible destrucción inflixida ao noso planeta. E reparte 5 anéis máxicos entre 5 mozos moi especiais. Kwame d'África ten o poder da Terra. Dende Norteamérica, Weller, co poder do lume. Da Unión Soviética, Linka, co poder do vento. Da Asia, Gui, co poder da auga. E de Sudamérica, Matí, co poder do corazón. Cando os 5 poderes se combinan, fan acudir o meigande campeón, o Capitán Planeta. ¡Comandante Planeta! O poder é vosso.